O xulgado de Betanzos continúa coas investigacións para aclarar as circunstancias da morte dun bebé acabado de nacer na localidade de Sada. A súa nai ingresou en urxencias do Hospital Teresa Herrera da Coruña cunha hemorraxia, pero sen admitir que acababa de dar a luz. O caso está pendente dos resultados da autopsia do bebé. O informe dos forenses ten a clave para avanzar na investigación dun suceso que ten conmocionada a localidade de Sada. Unha moza de 25 anos ingresou en urxencias do Hospital Materno-Infantil da Coruña por mor dunha forte hemorraxia. Os médicos que atenderon sospeitaron de inmediato dun embarazo, pero a moza negou os feitos. As exploracións determinaron que o útero tiña restos da placenta e do cordón umbilical dun bebé. De inmediato activouse o protocolo correspondente a estes casos, con aviso ás forzas de seguridade. Ao domicilio da moza trasladáronse axentes da Garda Civil que inspeccionaron a vivenda e atoparon o bebé sen vida. O caso está agora en mans dun xulgado de Betanzos que instrúe as dilixencias previas. Os datos da autopsia permitirán coñecer se o bebé naceu morto ou se o falecemento se produciu con posterioridade, un feito que levaría aparelladas consecuencias penais. Fontes próximas ao caso explican que os resultados da autopsia aínda poden tardar varios días en coñecerse. Mentres, a moza recibiu xa a alta médica e agarda no seu domicilio a decisión xudicial.